Estamos aquí, xa son da casa, primeira conversa que podemos, non a primeira que temos en persona, pero a primeira que podemos gravar en persona. Estamos aquí no Osa do Mar, a poucas horas de que pechedes esta primeira xornada. Como estades? Xa coñecides o festival, pero como está sendo a noite de hoxe? Pois mira, é a terceira vez que vimos ao festival. Estivemos tocando con Fillas de Casandra fai 2 anos, o ano pasado con Futuro Alcalde, este ano por fin tocando nós o noso show, así que super ilusionados. Sí, a ver, este é un festi da hostia, este é un festi super casero, estamos todos xuntos aquí compartindo momentos, bueno, o sea, que dicirche a ti? O sea, esto é a hostia, festis así dan gusto. Sí, familia. Familia, porque dices eso, que viñeche xa en 3 ocasiones con 2 bandazas que o petaron aquí. Ahora vides vos, vides con este disco xa, ademais coincide guai, non? Porque vides con un disco propio, show renovado. Como está sendo este veraniño? Como está deslevando a posta en escena? Porque falábamos de como iba a ser no seu momento, pero como estás vivindo xa poñer esta renovación en riba do escenario? Pois a verdade é que foi, bueno, o inicio de xira foi complicado, porque claro, se empezar a xira cun escenario principal do Son do Camiño, pois sempre hai presión añadida, non? Pero eu penso que agora o bolo xa vai bastante rodado, é moi guai, moi ilusionante, o sea, tocar cancións propias transmite algo que pinchar non, o sea, mola moito, estar pinchando a 4 platos, metendo cousas diferentes en cada un mola moito, pero tocar cousas túas e estar tocando é algo indescriptible. Ese segundo camiño que eu vivín ali, que foi especial, que foi complicado porque é poñer todo novo, co xogo de luces, con todo aquilo que foi unha posta en escena moi guapa. Como lembrades ese día? Como lembrades, bueno, esa noite máis ben, esa madrugada? A ver, foi un soño cumprido, o sea, eu creo que para os dous foi un día difícil de asimilar. No momento creo que nos costou moito, pois, como ser conscientes do que estábamos facendo, porque era pois un soño que tiñamos de fai moitos anos, desde a primeira edición do festival, que xa nos imaginábamos tocando aí nese escenario, xa estiveramos outros anos no escenario pequeno, entón este ano foi pois iso, escenario principal increíble, co show novo, foi como difícil, porque eu creo que non éramos todavía conscientes do que estábamos conseguindo, que era pois iso, super especial para nós. E agora creo que con perspectiva esa se ve diferente, creo que os dos estamos super orgullosos do bolo, creo que musicalmente, visualmente saiu super ben e foi un comezo de xira increíble. E hai que ser conscientes de que literalmente 45 segundos antes de empezar estaba cantando todo o Son do Camiño Sidón e Ibafó, o sea que é unha cousa loca. Mira, esto de sacar música propia, aparte do bonito que está sendo, de esa alegría que vos dá pinchar, era algo que queríades. Supoño que xa na vosa cabeza xa estaba a seguir sacando música nova, que xa algo falamos nas anteriores conversas, pero visto o recibimiento da xente, visto o recibimiento do festival, todo o pack de como está sendo isto, supoño que agora pa adiante e xa Organiza Galmi que estamos coñecendo xa son os que se van a quedar, non? Un pouco xa esta experiencia propia casi 100%. Sí, é dicir, o sea, algún remix solto seguro que sairá por aí, pero non é a liña que imos seguir, o sea, a música propia é o que nos queremos. De feito, o sea, bueno, estamos traballando xa no seguinte disco, vai ser algo full electrónico, full de baile, full divertido, que é o que realmente queremos, o sea, poder tocar as nosas cancións en directo e sentirnos realmente, bueno, sentirnos ben tocando, que é o que ten que ser. Sí, ao final, desde que empezamos, pues, foi como unha evolución constante e cada vez pues, imos atopando máis a nosa identidade artística, o que queremos, entón, pues, bueno, sí que o que faremos próximamente vai ser continuista con esto, pero sí que pues, evolucionando como a sempre. Continuista, evolucionando, comentabas ti que vai ser ir algún remix. Este cartel da xente deste ano, con quen vos gustaría poder sacar algo, esas colaboracións que igual nunca pensabas, pero ver o cartel con quen compartides, decides, hostia, pois queremos facer algo con esta persona, con este grupo. Hai alguén aí que se vos veña a cabeza así? Aí? A min, bueno, vamos a decir día de hoxe, vamos a decir 3. Venga, 3. Vale, e máis, dicimos 2 de hoxe e 1 de mañá. Vale, de hoxe, mujeres de Baiuca, obviamente. Mañá Barrigué, por suposto.
sea, desde aquí lanzamos que quede aí esa petición porque pode ser guai e de feito pasan cousas nos festivales desta maneira, non? É onde se poden ter os contactos máis fácil que igual por redes de mandar un correo, non? O sea que igual poden ser cousiñas. Ojalá salgan cousiñas, o sea, faríanos moitísima ilusión con calquera dos tres. Mira, que vos esperades de como vai ser esta noite? Porque tocaste neste festival, tes moita experiencia xa de tocar, pero vendo o ambiente que está vendo agora, como vos esperades que sexa o bolo de hoxe? Pois un bo bolo familiar, enérxico e sobre todo levamos igual moitos bolos como con moitísimo nerviosismo e aquí estamos, bueno, o sea, como dixen antes, familiar, como na casa, entón tes ao nerviosismo de empezar pero tes como cero presión, entón máis tranquilidade para afrontar o bolo que queiras que non, afrontar un bolo máis tranquilo para min, por exemplo, é moitísimo mellor porque me solto moitísimo máis. Sí, xa estamos como ao final do verán, da xira, entón está todo pois mallado. Entón, sí que vas tranquilo. Eu penso que imos disfrutar máis que nos primeiros da xira, sen dúbida. E xa para rematar, un desexo de cara ao futuro, de cara ao que vai vir próximamente, xa non musical, pero que vos gustaría que seguís a vosa carreira? Como vos gustaría que fose os próximos anos? Facendo música que nos faga felices, da que nos sintamos orgullosos e sobre todo que nos represente e poder seguir atopando pois o son que queremos, a música que nos emociona e poder levar iso ao directo, non? Estar en festivales, en eventos cun público que poida entender o que facemos e iso sendo felices facendo o que máis nos mola. Literalmente, o sea, eu abogo por conectar ca xente ca música, non ter que utilizar factores externos e simplemente que a música sea o hilo conductor do concerto. Pois con isto nos quedamos, non sei se sigue dicindo de moita merda para a actuación, que por lo menos, mira, xa non é nervios a disfrutalo porque seguro que vai ser un peche tremendo desta primeira xornada e nos vemos pronto, bueno, nos vemos ahora aquí, pero oxalá pronto unha nova conversa porque esta Canle é a vosa casa. Cando ti queiras, xa sabes. Venga, listo.